O Pleno da Deputación da Coruña aprobou por unanimidade o plan único que supora unha inxección de máis de 50 millóns de euros aos concellos da provincia. Tan só no Barbanza o investimento previsto rolda os 6 millóns. Ribeira é o concello da Bisbarra con maior asignación de fondos. Dos máis de 960.000 euros que lle corresponden destinará máis da metade a gasto corrente e social. No apartado de obras executará a ampliación da liña de auga na rúa Riazor en Palmeira, a pavimentación do Camiño do Vilar en Carreira, a renovación da rede de pluviais na Cerca en Aguiño e a pavimentación e instalación de pluviais na Revolta e Fonte Seca en Castiñeiras. Por orde de investimento, segue Boiro con 800.000 euros, dos que preto de 350.000 irán para gasto corrente social. As principais obras previstas consistirán na renovación de pavimentos en varios núcleos, como a subida a Espiñeira, o Esteiro, Boiro da Riba ou Armada, entre outros. Por todo son, contará con preto de 600.000 euros de fondos provinciais. Máis da metade financiarán gasto corrente social e reducción da débeda, mentres que os 200.000 restantes permitirán asumir a renovación da carpintería da Casa da Cultura de Queiruga e o saneamento e abastecemento no lugar da Mótega. Noia, Muros, Outes e Rianxo recibirán cada un partidas de algo máis de medio millón de euros que destinarán principalmente a obras relacionadas coa accesibilidade e a dotación de servizos. Muros acometerá a segunda fase da humanización da Rúa Real. Outes asumirá varias pavimentacións viarias en diversos núcleos, mentres que Noia dotará de saneamento o treito entre Auga Levada e Santa Cristina, e Rianxo ampliará a rede de abastecemento en distintas parroquias. Lousame e a Pobra beneficiaránse de investimentos por valor de máis de 400.000 euros cada un, mentres que o primeiro destinará boa parte dos fondos a melloras viarias, a Pobra executará melloras de accesibilidade na Praza de Abastos, o Paseo dos Areos e o Polígono da Tomada.